Paseaba coas súas cabras. Alba, el grabou o rescate, está xerando moita expectación nas redes, non? Pois así é, aquí estaba no monte de Vilatuxe Miguel, cas súas cabriñas e os seus cans, cando de repente ese gabián pasou por diante da súa vista como un zunido, non? Sí, exactamente, foi un zoom, xa vin donde caera, oíno piar, acerqueime e estaba enganchado no alambre ali. Ímonos acercar xustamente a ese arame no que quedou enganchado ese gabián, que eu teño que preguntar, Miguel, si podía ser que viñase desorientado ou que puido ser o que lle pasou para quedar aquí atrapado? No, eu creo que viña coller un rato ou algo así, non? Supoño que sería un rato neste tempo, ademais co tempo que temos sería un rato, e meteuse e despois cando quiso salir exactamente pois o alambre pois Teño que dicir, non quedaría o mellor un pouco hipnotizado por tanta cabra que aquí hai? Mira para aí para atrás todo o que temos. Bueno, naquele momento non estaban tan cerca, estaban un poquinho máis lechos e non estaban as cabras aquí. E aquí no monte nunca estás só, iso sí, eh? Non, verdad que non, verdad que non. Como dicíamos do tema do gabián, que fixeches ti para conseguir sacalo daqui sin facerlle dano? Porque estaba polas patiñas, non? Sí, estaba enganchado polas alas, máis que nada. Pois apartei o alambre, collino, e cuidado cas súas patas, porque nas patas é onde teñen a forza toda, e onde te pode facer daño, pois saquei-no para fora, vin que tiña ben as alas, que estaba ben cas patas tamén, e soltei-no. Atrapaches nesta ocasión un gabián, pero fai 3 anos foi unha curuxa. Tes unha man para as aves? Sí, bueno, o que pasa é que ando diario polo monte ou polas carballeiras, e unha curuxa estaba nunha carballeira, era unha cría, estaba no chao, vina, anduve buscando os carballos, pero non vin onde estaba, e chamei ao centro de recuperación para que a viñeran buscar, e despois, ao cabo de 3 meses, chamaronme e soltaron-na. Para todos aqueles que se están preguntando ao mellor onde está o gabián, pois Miguel tivo que ceibalo porque é unha especie protexida, sí, claro. E aunque quixeses non te poderías quedar con no, ele. Claro, lóxicamente o que me está mellor en libertade é moito mellor así. E velos polo aire é unha preciosidade cando os podes ver. O sea que... Pois sorte do gabián de atoparse con Miguel, e por favor, mirad outra vez a cantidade de cabras, a ver se digo ben, 220? Sí, máis ou menos, sí. Que percorren o monte de Vilatuxe con este cabreiro. Canto tempo levas ti sendo neste oficio? Desta última vez levamos agora sobre 10 anos así con cabras ou así, pero xa tuveran meus pais cando eu era rapaz. Como fas ti para domesticalas? Porque é interesante ver que cando ti te moves, elas se moven e con un simple toma elas xa atenden. Podes facer agora, a ver como... Sí. Toma! E agora van a vir esta xunta nosa? Sí, veñen esta nós. E se marchamos, marchan detrás nosa sin problema ningún. Podemos probar a dar un pasiño por aí a ver. Vamos, compañeros, acompañádenos, porque viñamos polo tema do gabián, pero a verdade é que as cabras de Miguel son ben interesantes tamén. E con elas os seus canciños. Dende logo o monte está ben cuidado contigo. En caso de ver algún outro animal, sabes perfectamente o que hai que facer tamén, porque de pequeno tiñas aves, claro. Sí, tivemos meu pai, alá polos anos 80, 70 a finales dos 70, pois tiñamos aves, aves nun cerrado, tamén tiñamos pombos, rulas e todo isto. Voume agarrar a ti, Non te preocupes, non fai nada. Voume agarrar a ti porque creo que esta última idea o mellor non foi a mellor. Momento de despedir, dende logo, compañeros, imos intentar salvar as nosas vidas. Espera, compañeira, Alba. 220 cabras. Mira, que espectacular. É porque te vemos moi cómoda agora mesmo. Contanos. Eu teño unha pregunta para Miguel. De que raza son esas cabras? Digo, porque igual está vendo o que anda aí agora mesmo, Henry Cavill, e as quere comprar. Podo comprar de todo. Cabras tamén, Unha de cada. pode levar cabras. Ai, claro, imos ir indo. Preguntan dende Plató, Miguel, cal é a raza destas cabras, porque non sei sabes que Superman andivo por Galicia, viña a mirar Rubia Galega, pero a mellor tamén lle interesan unhas cabras. Bueno, pois nós estas, a maioría son verata, é unha raza que hai en Extremadura, en Ávila, autóctona, nós escollemos esta raza, unha porque é dura, outra porque ten tanto a finalidade para leite e para carne tamén, e por iso a maioría é delas, non? Temos as cruzadas, lóxicamente, pero a maioría son veratas. Da leite que salen queixos, non? Que además vos facedes queixos. Sí, estamos empezando a facer queixos, sí. E cabras e castróns tamén, verdade? Home, Hai claro, de todo aquí. para ter no rabaño hai que ter castróns tamén, claro. Algún outra pregunta dende Plató? Si quere chamar Henry Cavill e falar con Miguel, aténdelo ben, non? Sí, non hai problema ningún. Sin problema ningún. Que vaya poñendo prezo, non vai ser que volva Superman. Gracias, Alba, gracias, Miguel. Gracias. Qué bonita estampa, ¿eh? Desde logo que sí, Sí, señor. Parece como un traballo, non sei, Suso. Cando vemos estas imaxes, todo o mundo di que envexa, non? Esa estampa bucólica, que tranquilidade, pero son horas e horas de traballo.
Hombre, estás aí 24 horas ao día porque tens que estar pendiente de que coidalas en todo momento, despois metelas nos recintos, cando tes partos teralos a todas as horas, é dicir, que dedicalle moitas horas. Pero que obedientes, ademais, E despois outro... Sí, obedientes. Que maravilla, que Eso é eran alucinante. 200 cabras e dicíalle, eu teño unha cadena e non me fai nin caso. Sí, E este con 200 cabras dicía, veña, e todas detrás. Sí, a verdad que é chulo. impresionante como estén dominadas co Sí, sí. caboce, que cambien de dirección, iban para lá, chaman por elas, veñen para aquí, é unha pasada. A verdade é que, control. imagínate, mentres nós escribimos normalmente nas cidades, aí no tráfico e tal, comparar esa vida con esta, o sea, Mira, os as cascos cabras, Sí. os gaviáns... Mira os cas como a xunta, mira. Mira como que asuntan chula. as propios Mira cans. como están xuntando os cas, esos. Sí, ese é un border collie. Border collie, ¿no? Entonces o que fai é puñelas todas en grupo. Anda todo alrededor delas para que estén apiñucadas. Que se algunha se escapa do rebaño, intenta meter outra vez. Entonces Aí estaba sempre recollendo. anda sempre en círculo. Ti se Anda ves sempre ao traballar, redor do can, anda ¿no? sempre ao redor, E todo sí. por instinto, non? Por instinto, eso nacen aprendidos, xa veñen así de serie. Que maravilla. É o mismo co mastín. O mastín, por exemplo, ten un olfato espectacular e cando ve, por exemplo, a 1 kilómetro xa ventea un lobo, un raposo, e xa se empeza a ladrar en esa dirección para dicir, mira, se ves Para por aquí, avisar, tes ¿no? problemas. Entonces xa avisa e protege o radio de acción do maravilla. Pois nos traballo. encanta esta imaxe que nos chegan de Lalín, pero temos que liberar a nosa compañeira Alba Lea porque de contado, no mesmo Lalín, vai ir ao Santuario do Corpiño, xa saben que ven agora a Romaría do Inverno e agora pois está toda a igrexa con andamios. Nos conte en Dalí Alba, pero antes imos cunha noticia de última hora. Un narco submarino foi interceptado con máis de 6.000 kilos de cocaína en aguas próximas a Portugal. Imos coñecer todos os datos con Víctor Méndez, director de Narcodiario. Boa tarde, Víctor. Hola, boa tarde. Fálase, nas primeiras horas, falábase de que na finalidade podían ser os detidos. Sabemos que hai 5 detidos, creo, e entre eles hai un español. Sí,